Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Que tal, como están? Saúdos dende o Concello de Sanxenxo. Aquí está de volta o Verán, Verán, como sempre, con moitas ganas de pasalo ben e de que tamén vostedes pasen un bo anaco. Arrancamos unha temporada de regresos porque volven as festas, volven as verbenas e tamén outros moitos eventos que non se puderon celebrar nos últimos anos. Tamén unha temporada que arrancamos hoxe que inclúe tamén algunha que outra novidade que xa lle serei contando. Agora, antes de nada, música con Juanma Lorenzo. Comezamos. Que tal, Dani? Pois como non hai verán sen música, xa temos todo preparado aquí no set musical do Verán Verán. Estreamos a tempada con Somoza Trío. Temos aquí a Pablo, que é o seu voceiro. Que tal, Pablo? Hola, Juan. Bueno, sodes un grupo que levades moitos anos nisto, pero que acabades de comezar como grupo, non? Contanos como é o vosso inicio. Pois si, xuntos levamos 3 anos, máis ou menos, pero, bueno, aquí o que menos leva, creo que son eu, 20 anos, polo menos, dedicándome á música. Tivemos en orquestas, bueno. Si, dicíaxe, non? O grupo acabas de empezar, pero iso, 20 anos na música, sodes músicos con moita experiencia. Contanos un pouco, onde vides os tres? Pois somos os tres de Vilagarcía, residentes en Carril. Un día decidímonos a xuntarnos para facer covers e versións que nos gustan, da música que nos gusta, e ao final, pois, decidimos un pouco dedicarnos a ello. Bueno, un pouco a música de Somoza Trío, sobre todo, predominan as versións, non? Sí, porque é o que máis demanda a xente. Nós, sobre todo, tocamos en chiringuitos de playa e todo, e por iso un pouco o que lle gusta a xente. E dentro desas versións, cal é a que máis triunfa entre a xente? Sen dúbida, Love is in the Air. Love is in the Air é o tema que máis funciona. E que outros estilos traballades? Pois tocamos pop, soul, reggae, funky, de todo, absolutamente todo o que se poida. Vemos que unha das vosas receitas é entreter a xente, non? Cal é a clave do voso éxito? A verdade que non somos nin graciosos, nin guapos, é unha cousa rara, pero, bueno, dásenos ben conectar coa xente, escollemos ben o repertorio, sobre todo traballamos moito na casa para que saia o mellor posible cando vamos a tocar en directo, e parece que conectamos ca xente, esa é a historia. Este verán que xa se empezan a rexurdir a música, os concertos en directo, non? Contanos un pouco as fechas que tedes por diante. Pois vamos estar, non me lembro ben, vamos estar na Barrosa, aquí en Sanxenxo, e vamos estar tamén no Chiringuito do Prado Vello, o domingo, se non... Sí, creo que sí. Bueno, pois moitísimas grazas con Somoza Trío, sodes os encargados de estrear a tempada do Verán Verán musical aquí no Moitas gracias a ti. Programa, así que, sen máis, deixámosvos con vos. Un placer. Vale. A sentir toda tu alma cayendo despacio con lágrimas y alas. Ahora tiembla tu voz, inolvidable. Tus manos de viento no apagarán nunca. Soy el vértigo al ver
solo el sol de mi sombra. Y solo en tu vientre libero mi ansia, el ansia de amarte. Y soy tuyo en el placer. No hay nadie, nadie como tú. No hay nadie, nadie como tú, no hay. Al lugar de aquel mar queda el recuerdo, mar de un instante, no apagarán nunca la vela encantada. Soy el vértigo al ver solo el sol de mi sombra. Y solo en tu vientre libero mi ansia, el ansia de amarte. Y soy tuyo en el placer. No hay nadie, nadie como tú. No hay nadie, nadie como tú, no hay. No hay nadie, nadie como tú. No hay nadie, nadie como tú, no hay. No hay nadie como tú. Pois nada, aquí continuamos no Verán Verán, agora xa instalados en pleno corazón deste concello de Sanxenxo, nesta fantástica Rosa dos Ventos, aquí no Paseo Marítimo de Silgar, un concello que, como sempre, como todos os anos, vive o verán por todo o alto. Imos ver como se presenta este Verán Verán de 2022 aquí neste municipio. Para iso, saúdo, como todos os anos, o alcalde, a Telmo Martín. Que tal, moi boas? Hola, moi boas. Como sempre, grazas por vir ao Verán Verán un ano máis, unha cita a que non fallas en ningunha das tempadas, tampouco nesta tempada de 2022. O primeiro, como se presenta este Verán Verán? Preséntase ben, pero Preséntase o importante é que non falle Telesanés, Canal Rías Baixas, para nós iso é moi importante. Xa sabes que aquí está sempre Canal Rías Baixas. Sempre vamos a ter alcalde, se Telmo Martín ou outra persoa, pero o importante é que ustedes poidan seguir vendo todos os veráns aquí a fazer este programa que é moi importante para nós. Pois moitas grazas, xa sabes que nos encantados, como sempre, de vir gozar do verán aquí ao concello de Sanxenxo. Eu preguntaba a Telmo por esas previsións de como se presenta esta tempada de verán aquí no concello de Sanxenxo, un verán no que todo volve, un verán de regreso de todo tipo de eventos e no que tamén volvimos á normalidade. Pois eu creo que vai ser un ano histórico, un verán histórico, porque se collemos como referencia o mes de maio que estamos crecendo, foi un mes histórico en referencia a outros anos, incluso superior ao ano 2019, que é o ano anterior á pandemia, pois temos que pensar e ser positivos de que vai ser un moi bo verán este verán. Non sei se tedes algún dato, algunha estimación de volume de visitantes, de pernoitas, non sei se tedes algún dato xa sobre a mesa para xullo, para agosto. Ahora mismo non estamos preocupados por eso, porque vemos que hai moitas persoas ocupando os hoteles, os restaurantes, os bares, disfrutando do noso paisaxe, da nosa gastronomía e, polo tanto, das nosas praias, como na que nos encontramos ahora mesmo, pero o importante para nós é eso, de que ter
as praias e todos os servicios preparados para recibir esas miles de personas que nos visitan e que cada ano pois, son máis asiduos aquí. A nosa labor é seguridade e limpeza sobre todo. Bueno, non fai falta máis que ver como está hoxe, non? Un día calquera deste verán de 2022, por exemplo, a praia de Silgar, para ver que hai un poquinho máis de ambiente, non? Que o ano pasado, que non estivo mala cousa, pero nótase que a cousa logo da pandemia vai recuperando, non? Vaise recuperando, esperemos que siga así e que non teramos como son as previsións de que empezan algunhas persoas a comentar, bueno, non solamente persoas, senón aos analistas de que podemos ter un outono pois, un pouco complicado. Esperemos que non sexa así. É necesario, despois deste 2 anos de sufrimento para moitas persoas, pero sobre todo para moitos negocios que o están pasando e que o pasaron moi mal, que se poidan recuperar, e non sería nada bo de que volvamos a entrar ao mellor nunha recesión ou nunha crisis que nos leve outra vez, pois eso, a encerrarnos na casa, non? É o que me están dicindo as persoas que se dedican á hostelería é que está vendo xente, pero co gasto que parece que está un pouco limitado, que as familias teñen medo que poida correr no outono ou no inverno. Eu espero que non sexa así e que poidamos todos por disfrutar, respetando sempre as normas. Oye, pois hai que traballar para despois poderlo disfrutar. Esperemos que non teñamos un outono ou un inverno malo, non? Claro que como están sendo as cousas, saímos de 2 anos de pandemia, metémonos nunha guerra, na guerra de Ucraína, con todas as consecuencias que está tendo non só, lóxicamente, para os que están ali sufrindo en primeira persoa este conflito, senón tamén para o conxunto, non, do planeta, porque estamos arrastrando unha crise moi grave en varios aspectos, unha crise económica que ten tamén as súas consecuencias noutros factores que tamén condicionan o turismo, como pode ser, por exemplo, a crise dos carburantes. Non sei se aí está desnotando algo de xente que deixe de vir, por exemplo, aquí a Galicia, a Rías Baixas, por culpa desta crise, non, desa suba dos prezos, de todo en xeral, en especial, en concreto, dos carburantes. Bueno, vamos a ver, se collemos como referencia o que dicen os hosteleiros, o que dice o CES, parece que vai ser un verán bo. Estamos falando ahora mesmo de verán, non? Pero é verdade que eu achacaría, porque hai moitos, empezo a ver un pouco de nerviosismo na xente. Eu que viaxo de vez en cuando fora de España, estou vendo que efectivamente, como dice vostede, este é unha crise a nivel mundial, a nivel de todo o planeta. Eu teño que achacalo a dúas cousas. Eu creo que unha das máis importantes, baixo o meu punto de vista, porque a maioría dos países do planeta son democracias, e creo que hai unha falta de líderes políticos no mundo que nos levou a entrar por nesta especie de unha crise que non sei se fantasma, non é, porque nos apeta o bolsillo a todos, pero non vía de fai moitísimos anos unhas inflacións por encima de 10%, e, por tanto, eu que que teño que achacarllo aos políticos, teño que achacarllo unha mala planificación nun sistema democrático de que ocurran estas cosas. Non pode ser o que está pasando. A guerra de Ucraína pois, está nos afectando moitísimo a todos, pero eu creo que foi eso, unha mala planificación por os países, neste caso, europeos ou incluso Estados Unidos, que é un país máis poderoso do mundo, elevounos a estar neste tema. Non? Eu creo que cando hai líderes no mundo importante non suelen ocurrir estas cousas. Esperemos que poida, por iso eu animo sempre que se hai que meter na política, a ver se alguna persoa dos importantes, que hai moitas persoas no mundo que se dedican ao mundo da empresa, ao mundo da cultura, ao mundo do deporte incluso, e que podían ser uns grandes políticos para non se querer meter por outros temas, non? Pero eu achaco ahora mesmo que a nivel mundial non vexo líderes a nivel mundial que poidan levar o peso do que ten que ser, pois eso, unha economía sostible, e o que non pode ser é o que vai ocurrir, que cada vez os ricos van a ser máis ricos e os pobres van a ser máis pobres. Eso sí que non me gusta. É verdad que o mundo nunca foi hacia atrás, vai sempre hacia diante. Eu son positivo e penso que vamos a ir para diante, pero ten que ser sin tanto sufrimento. Eso é o que achaco eu aos políticos. A gente non pode sufrir tanto para vivir unha vida normal. Tampouco non estou dicindo que todos sean ricos, pero vivir un pouco mellor todas as persoas e non sufrir tanto. Hai moitas persoas, non solamente aquí en Galicia, ni en Sanxenxo, ni en España, senón en todo o mundo que está sufrindo moito. Unha crise que, dende logo, parece que vai para longo. A guerra, dende logo, non vai ser unha guerra curta. Parece que temos conflito bélico para rato, e falábamos, non, precisamente desa suba dos prezos en xeral, desa suba galopante que están a sufrir os prezos de todo o que consumimos. Non sei, ti que estás en contacto sempre co sector hostaleiro aquí no Concello de Sanxenxo, si dentro dos restaurantes, das cafeterías, hai certa preocupación polo que poida vir pasando nas vindeiras semanas. Sí, xa digo que hai preocupación de cara ao outono e ao inverno. É verdade que Sanxenxo, pois, o forte témono, por iso somos líderes no norte de España en pernotacións, témono no verán,
pero non é menos certo que estamos intentando, con o noso eslogan de Sanxenxo 365 días diferentes, que son os 365 días do ano, pois poder alargar a temporada. E iso é moi difícil de conseguir se non vamos da man co sector privado, co hosteleiro, non? Eles están moi preocupados por todo o que está pasando, non pode ser que hai hosteleiro que pagaba a mellor 4.000 euros de luz ao mes e agora pagan máis do doble, 9.000 e 10.000 euros, eso non pode ser, non se pode permitir. E, por lo tanto, eu eso achaco, pois eso, a falta de líderes políticos e a sobra, demasiado sobra de populismo en moitos políticos, non solamente en España, senón no resto do mundo. Bueno, imos poñernos un pouco máis positivos, estamos en Estou pleno... estou positivísimo, pero quero ser realista tamén ao mesmo tempo, eu teño clarísimo, non? Eu o que digo é que sei que hai moitas persoas pasando mal, a mí non me gusta que a xente o paso mal. Eu intento, dentro do que pode, a veces cometer errores tamén, de a quen lle toca gobernar, por exemplo, Sanxenxo, que neste caso son eu, tratar de que as familias pois, o leven o mellor posible. Por eso nós non subimos impostos, eu son dos que digo que os cartos teñen que estar no bolsillo do cidadán, e ti gestionar o que che queda da mellor maneira para poñer a servicio do cidadán, non de estar subindo impostos constantemente porque se pagan demasiado impostos e depois con ese populismo se derrochan eses cartos e por eso temos estas inflacións galopantes. Bueno, falamos da cantidade de xente que está vindo xa nestes primeiros días, nestas primeiras semanas do mes de xullo ao Concello de Sanxenxo, xa son centos e centos os turistas que nos visitan, que teñen cada un o seu plan, cada un as súas propostas para gozar por aquí, polas praias, por todas as zonas do interior do Concello, do resto da comarca, incluso das Rías Baixas, pero non o que fixemos alcalde é dar un paseo por aquí, pola zona de Silgar, para preguntarlles precisamente aos visitantes que andan por este Concello durante estes días a que dedican o seu tempo de lecer. É unha reportaxe da nosa compañeira Rocío Rodríguez e David Algarra. Sanxenxo é unha das capitais do turismo galego e por iso multiplica a súa poboación cada verán. Sanxenxo ten un microclima propio que o converte no centro máis elitista de todo o litoral atlántico. Ata aquí desprazanse milleiros de turistas de absolutamente todos os puntos xeográficos. ¡Bienvenidos a Sanxenxo! Pues venimos de Murcia. Venimos de Barcelona. De México. Venimos de Guadalajara los dos, somos pareja. Venimos de Santiago. Georgia. Chicago. Virginia. Venimos de Ponferrada. Pois veño da Mariña Lucense, de Foz concretamente. De Oporto venimos, sí. Hace 50 años que venimos por aquí. Miradme pa aquí, que grupazo que temos aquí. De onde vides? Desde México. ¿Y quiénes sois todos estos? ¿Son amigos, son familia? A ver, ¿cómo vienes? ¿Con quién vienes? Vengo con mis papás, mis hermanos y mis primitos. 1, 2, 3, I'm gonna bring you back to me. Counting every hour. Todos los años nos juntamos y hacemos un viajecito y este año ha tocado Sanxenxo porque nos han hablado muy bien de Sanxenxo y queríamos disfrutar de él. Pues nada, venimos aquí a pasar una semana, se nos está acabando ya la semana, ya llegamos el lunes, marchamos el domingo, así que perfecto, disfrutando de las vacaciones. Pues dormimos en nuestro piso, en nuestra casa, sí, pero bueno, de todas formas venimos porque el tiempo está excelente, mejor que en ningún sitio y entonces vamos a aprovechar estos días. Ahora nos quedamos en un hotel. Ímonos quedar nun apartamento, collemos un apartamento aí unha semaniña. Nos vamos a quedar en un piso por ahí arriba, en una de las calles de Sanxenxo, nada más de la entrada. Comemos por aquí por Sanxenxo, tamén temos previsto ahora para cara ao fin de semana movernos hacia algunha praia. Está garantizada a comida, bo marisco, boa carne, bo peixe, todo bo. Pulpo, ¿qué más? Mejillones. Oh, qué rico, todo. El pulpo, las navajitas, las almejitas marineras, los mejillones. Bueno, hemos comido en un restaurante de por aquí, por el paseo, y bueno, hemos comido muy bien, está muy bien. Por aquí, por la zona de tapas y en algún restaurante que le guste a él. Queremos probarlos los que podamos. Hoy hemos comido aquí en Sanxenxo, hemos probado un poquito de todo, en Cambarro, en Pontevedra, en Vigo, cada día hemos comido en un sitio.
As rúas ategadas de xente, na praia non queda oco, está claro que o verán ten unha importante repercusión en Sanxenxo. Miles de turistas veñen ata aquí para disfrutar da súa gastronomía e da súa costa. Uy, la playa. Las playitas son muy buenas. Lo mejor de Sanxenxo es el ambiente que hay y las playas. Clima de maravilla, se apetece. El paseo evidentemente es un paseo muy bonito, tiene mucha vida, muchos locales para poder comer, tomar algo, está muy bien. Salimos de fiesta y por la noche, hombre, bien. Las discotecas, en la playa y pues el ambiente que hay, porque hay mucha gente y merece la pena, es un buen lugar para venir. O mellor de Sanxenxo, o clima, sin duda. La comida. La comida. El albariño, la gente simpática que sirve el albariño. Muy bien, acabamos de llegar y un montón de calor, pero el ambiente fenomenal, me encanta, ¿eh? Ir a la playa mucho, fiesta. Los amigos, las amistades, los planes que haces. De Sanxenxo, como yo siempre vengo en verano, pues tengo todos los recuerdos de estar siempre quedando y haciendo cosas, ¿no? Entonces esos recuerdos. Bo trato, bo restaurantes, boas cafeterías, moito ambiente. O clima, o ambiente, as praias, a gastronomía. Dani, coincides comigo en que Sanxenxo aglutina todos os imprescindibles para disfrutar dun verán perfecto. Quizáis por iso, igual conseguiu o título moi honradamente de a capital galega do turismo. Pois aí estaba clara que si moitas razóns para vir ao Concello de Sanxenxo, tamén moitos visitantes que nos acompañan aquí nesta localidade. Un visitante, por certo, alcalde, que estivo por aquí, por este municipio, foi o rei Xoán Carlos I, aí a finais do mes de maio, converteu esta localidade nun auténtico fervedoiro mediático e ti, como sempre, defendendo o regreso do emérito a que volva a España. Pero non sei, pregúntoche si crees que realmente o seu regreso, o regreso de Xoán Carlos I, favorece ou prexudica a monarquía, o seu fillo, a Filipe VI? Bueno, eu eso non é tema meu, a mí o que sei e teño claro é que beneficia a Sanxenxo, polo tanto, no que estou interesado. Eu non estou na política nacional, estou na política local, estamos moi agradecidos co rei Juan Carlos elixe outra vez Sanxenxo para pisar, despois de 2 anos fora de España, por primeira vez territorio nacional en Sanxenxo, que se quedara aquí todo ese fin de semana largo con nós, estamos moi agradecidos. Creo que temos moito que agradecer ao rei emérito, porque efectivamente ese fin de semana eu creo que é impagable a campaña publicitaria que se nos fixo a través de casi 200 medios de comunicación que estiveron aquí e que nos chamaron de moitos países do mundo. Aquí a Sanxenxo, o Concello, estaban bloqueadas as líneas, interesándose por eso, por que estaba pasando aquí e como era tan ben acollido o rei Juan Carlos en Sanxenxo. Sí que é certo que había un feixe de medios por todos lados, por suposto Canal Rías Baixas estivo tamén o pé do canón aí cubrindo os compañeros dos informativos, cubrindo todos os días a visita do monarca. Falábase, por certo, de que ia volver dentro dunhas semanas, non? Polo mes de xuño, unhas semanas despois de estar nesa primeira visita. Finalmente cancelouse, pero non sei se tes algún tipo de información de que poida vir neste verán ou máis adiante. Eu non teño información, o que pasa que eu, gústame ser tamén claro tal, eu me dá a impresión de que seguramente cando coincideu esa segunda visita que tiña que vir, eu creo que o rei é moi respetuoso sempre con todos os procesos electorais que se producen en España e coincidía ese fin de semana coas eleccións andaluzas e a Casa Real suele sempre respetar moitísimo eso, que non houbera... Sí. Non sei, eso saco a conclusión miña, que a miña non ten nada que ver e tal. En calquer maneira, eu sei que o rei Juan Carlos vai a mover a vir a Sanxenxo, esperemos que de salud este ben, porque é verdad que, oye, ten unha situación que se pudo comprobar que mentalmente estou moi ben, pero físicamente, oye, pois ten algúns problemas de mobilidade, pudo se ver, non é que o estou dicindo eu, pero eu o que quero é que volva aquí outra vez, será moi ben acollido e esperemos que pronto poida estar outra vez entre nós. Bueno, falamos de outros asuntos, da situación da sanidade complicada en toda a nosa xeografía, non é Sanxenxo unha excepción, pero sí que é Sanxenxo pioneiro nese acordo que se chegou co Sergas para que o Concello poña a disposición de facultativos vivendas para que veñan aquí e se instalen para suplir esa falta de persoal que temos aquí no Concello en canto a servizos sanitarios. Foi unha medida, como digo, pioneira en Galicia, que o Sergas xa dixo que
que contempla ampliar para outros concellos que estean nesta mesma situación. Eran, creo, 4, non, as vivendas que se poñían a disposición dos médicos. Quería preguntarche un pouquiño como funciona esa iniciativa, si xa temos completas esas 4 prazas, un pouquiño como foi ese proceso dentro do concello. Bueno, o primeiro teño que dicir é agradecerlle aos Sergas de que tuveran ben firmar a primeira vez na historia un convenio con concello, neste caso con o noso concello, con Sanxenxo, para facilitar que veñan médicos aquí. Hai un problema de médicos en Galicia, en España en particular. Entón, a proposta que fixemos, e traballámoslo moi ben, creo que co xerente, que teño que atender a José Ramón Gómez, que é o xerente da área sanitaria de Pontevedra, todo o esforzo que fomos seguido, falo con el todas as semanas, preocupándome polos 2 centros de salud que temos daqui, o de Vilar en Vilalonga e o de Baltar de Sanxenxo en Portonovo. Entonces chegamos á conclusión de que a verse poñendo vivendas a disposición médicos de fora de Galicia para non perxudicar ningún concello galego, podera acceder vir aquí. Afortunadamente, ahora mismo están traballando, que recordar que 3 médicos, en xuño non hubo ningún, en xullo e en agosto si vai haber médicos, nós temos 4 vivendas, en principio hai 3, non se ocuparon as 4 vivendas, esperemos que se poida indo a ocupar, pero se non se pode, mas non podemos facer. E collemos as vivendas do mes de xuño, do mes de setembro, porque nos custaba o mínimo collelas 4 meses que 2 meses, porque, claro, entonces, por exemplo, vamos a coller 4 por si acaso se poden vir, non? Eu creo que foi un acerto, eu creo que desde os concellos, sobre todo os concellos turísticos como é Sanxenxo, onde multiplicamos por 6 a población, temos que facilitarlle, neste caso aos Sergas, de que podamos, como podemos colaborar, por qué? Porque veñen personas, moitas personas de outros lugares de España que quedan vacías e, por tanto, os seus médicos tamén podían vir a traballar para aquí, se los o consideran, e poden ganar tamén uns cartos, digo eu. E, bueno, non funcionou ao 100%, pero non estamos moi satisfeitos de como vai ahora mismo esa cuestión. Falando de sanidade, temos aí o coronavirus, que parece que quedou aí nun segundo plano, pero a pandemia, por desgraza, aínda continúa, e ademais cun aumento paulatino dos casos nas últimas semanas, incrementando o número de positivos por toda Galicia. Non sei como vedes dende o Concello, si con certa preocupación o que poida desencadear, claro, que veña tanta xente ao Concello de Sanxenxo e todas as aglomeracións que se poden provocar agora, que non hai restriccións a ningún tipo. Vamos a ver, pero afortunadamente xa me gustaría a mí que co cancro tuvera a mesma efectividade todo estudio que hubo que co coronavirus, porque o coronavirus actuou moi rapidamente, todos estamos vacinados, non hai ninguna persona, bueno, que se non quer un tempo non se vacina. A ampla maioría, vamos, Está vacinada a ampla maioría e se actuou moi rápido. E afortunadamente o coronavirus está aí entre nós, pero xa non temos os problemas que tiñamos no mes de abril e de maio do ano 2020. Todos recordemos que estamos pechados na casa, estamos todos confinados, non? Xa non ocorrese, xa non hai que coller unha baixa, a non ser que sea unha carga profunda de mano que teñas dentro polo coronavirus, pois está, digamos que controlado, non é xente, pois andamos. É verdad que eu só poñer a mascarilla que cando estou nun espacio público, nun transporte público, outro día tuve que facer un viaxe de 12 horas e tuve que ir todo o tempo coa máscara e tal. Bueno, vaste protexendo, bueno, eu creo que é un tema que está, digamos, controlado, non? É que a xente pois, non é tan problemático como o verán pasado ou incluso o anterior, non? Bueno, falamos tamén de outros asuntos, se te parece, dese amplo programa cultural e de lecer que tedes en marcha no Concello, máis de 40 propostas, ademais repartidas non aquí no núcleo, senón que por todo o termo municipal, non? Bueno, todos os anos facemos eso, e facemos a parte concertos importantes. Este ano decidimos non facer ninguna cousa importante aí moi grande de concertos, e explícome por qué, porque me chamou algún xeito, e como non hai con Sanxenxo? Pois mira, non hai, porque con isto do Xacobeo 21-22 que foi doble, hai un montón de concertos en todos os concellos. Por todos lados. Claro, entón repetir cosas especiales foi moi complicado, oiga, se os hai en Santiago, en Vigo, en Pontevedra, mesmo en Cambados, en Vilagarcía, no Grove. En Marín, por exemplo, temos aí o concerto das Xacobeas este mesmo venres, sí, señor. Nós temos outras, claro, nós temos outra cosa, que facemos? Facemos pequenas actuacións en todas as parroquias, en todos os lugares da Villa de Portonovo, e creo que iso que cumplimos coa nosa xente tamén. E os turistas que veñen aquí, se queren ver un concerto importante, van ao sitio. Agora todo funciona, digamos, tamén somos moi globales incluso na comarca. E temos aquí Pódese coller o coche ou un transporte e ir a outro concello, porque vamos a andar a repetirnos, a competir entre nós, non é necesario. Sanxenxo ten no verán, sobre todo no mes de xullo e agosto, somos número 1 no norte de España. Hai aquí un montón de persoas, que tens que ter o pueblo limpio, os comercios que funcionen ben, a hostelería que funcione ben, a seguridade que funcione ben, e o demais eu creo que é un tema que é importante, que hai que facelo, pero nós pensamos máis
nos meses tanto na primavera como no outono. Bueno, falando de eventos, tamén volven as festas, as verbenas, tamén aquí o Concello de Eso hai que Sanxenxo. respetalo sempre. Eso é sagrado aquí en Galicia. E volven xa ao 100% todas as festas que son habituais no Concello de Sanxenxo, non? Eso, por suposto, sí. Esa é unha tradición, esa é unha cultura nosa que temos que seguir respetando e farémoslo eso sempre. Eso non vai a quedar tal como todos os anos, tanto a feira, pois a feira da Cebola ou as festas de San Roque, as festas de xa que foron de San Pedro, as festas do Carmen en varias parroquias, as festas do Zorrón, o sea, en todos os lugares vai a festas e, por suposto, que vamos a seguir apoiando esas festas e facéndoas tamén, en algún caso, como é o caso de Sanxenxo, e tamén casi en Porto Novo, aunque hai unha persoa, hai unha comisión que funciona moi ben, pero está o Concello de Trares, son festas que se invirten nas de Porto Novo casi 200.000 euros, nas de Sanxenxo tamén, o sea, que non é unha broma, non son palabras menores. Ahora que falas de Porto Novo, falouse moito de Porto Novo, da Festa da Raya nas últimas semanas, por esa transformación que fixo o Concello nese Porto Novo gastronómico que gusta aos hostaleiros, gusta a boa parte dos veciños, pero hai outra parte que, bueno, que di que así, que a Festa da Raya era unha tradición imperdoable. Hai outra parte que culpa nosa ainda non explicarlo ben, pero estou convencido que cando expliquemos ben o que vamos facer no Porto Novo gastronómico do 15 de outubro ao 23 de outubro, que son 2 fins de semana, unha semana, 9 días todo de actuacións e de temas de hipercategoría, estou convencido de que, por suposto, vai a ter o Día da Raya, vai a ser o día principal, pero nós estábamos convencidos, igual que moitos hostaleiros, e fixemos varias reunións, de que a Festa da Raya, polos motivos que fora, non foi capaz en 25 anos de agarrar ese día que tíamos todo pensado que fora na antesala da Semana Santa, incluso para decir, bueno, pues aquí estamos cun evento importante, non fomos capaces desde o Concello polo que fora, e pasaron diversos gobernos por aquí e non se foi capaz. Nós creemos que esta actuación, este cambio hacia o outono vai un pouco na línea que está indo Sanxenxo e que vai a ser un éxito, pero é verdad que teñense que implicar tanto as persoas de Porto Novo como do mundo da hostelería en Porto Novo e do resto do Concello. Estou convencido que en poucos anos vai a ser un evento que vai a ser nombrado a nivel internacional, porque nos vamos a volcar con Porto Novo a facer unha cousa importante relacionado co mar. Pois aí estaremos pendentes tamén, por suposto, cando chegue o día dese Porto Novo gastronómico. Tamén nas últimas semanas moitos eventos deportivos de primeiro nivel, moitas citas aquí no Concello de Sanxenxo que trouxeron tamén a moitos afeccionados de distintas disciplinas, pero tivemos un nesta pasada fin de semana que congregou a moitísimas persoas. Ese campeonato internacional de colchonetas na praia da Panadeira. Nos, por suposto, Canal Rías Baixas tamén estivo ali moi pendente deses 300 participantes que competiron nese campeonato de colchonetas. É unha reportaxe dos nosos compañeiros Carlos López e Ramón Fariña. Hola Dani, hola amigos do Verán Verán. Viñemos hoxe hasta aquí, hasta Sanxenxo, Campeonato Mundial de Colchonetas. Así que nada, imos a ver canto de original de a xente e canto de divertida. Pois isto realmente surgiu de que un día estábamos aí na playa dicindo, mira, viendo unhas regatas, e dicía, bueno, a que non hai narices a facer igual unhas colchonetas? Oh, como que non? Ras! O día seguinte, montamos, éramos 13, 14 personas de primeira vez, e nada, o seguinte sacamos a 20 a bola foi crecendo hasta chegar agora. Vaya, pois nada, unha festa ben importante, porque vamos, campeonato mundial. Mundial, por suposto. Aparte de ser o único en principio, é mundial porque realmente veu xente de todas partes. Xa estaban aquí, pero chegaron a vir australianos, o sea que por eso digo que é mundial. Vaya, bueno, pues nada, vamos a ver que ingeniosos son a xente. Exactamente. Bueno, de onde vindes vos? Eu da Area. Vale. E que tal a experiencia? Pois a verdad que é a mi primeira vez que monto en colchoneta e para min foi unha experiencia totalmente... Tiramos cos nervios de ai, rápido,
fochedes moi rápidas, Estamos aquí co campeón de colchonetas juvenil. Do mundo. Do mundo. Como foi a experiencia? Moi boa. Gostouche moito? Moito. Estaba reventada cando pasei a boia, non podía máis. Pensaba que me iba a ganar a segunda e pois le di a tope e gané. Moi ben, enhoraboa. Muchas gracias. O ano a repetir. Sí, llevo 3 anos e gané 2. Este e o anterior. De parchís. De parchís. E as colchonetas, estas dúas? Las colchonetas. E o tableiro, a colchoneta e o tableiro? El tablero, el tablero. Pues a divertirse, tirad de dado, a ver que ¡Tira el dado! ¡Ole! Vai dar comezo o Campeonato Mundial de Colchonetas. Campeón del mundo de colchonetas, ¿qué tal? Muy bien, un poco cansado, pero muy contento. Sí, ¿qué tal la experiencia? Muy bien, ha sido duro, pero ha sido una competición sana. ¿La temperatura del agua? Fantástica. Sí, buenísima. Para el año, intentar repetir. Hombre, para continuar ahí arriba. Buena. Muchas gracias. Terceiro. Terceiro, meu irmán segundo. Dios, sí, señor. Última edición 2019, segundo e terceiro tamén. Tamén, a saga continúa. Estamos dos locais porque non sempre viñamos aquí a esta praia. Facendo valer isto, non? Entrenaches moito? Non, nada, a verdade é que estiven co Opo é imposible. O ano se entrenar. Pensei que xa non chegaba, non me deu tempo nem a poñerme o número. Pues nada, normal, chicos. Moitas gracias. Bueno, ¿qué tal? Chejou. Muy bien. Non chejou de última, Mira canta xente ainda queda aí. Pero enhoraboa. Gracias. Bueno, pois dende logo, vendo como estaba aí a auga na praia, dá ganas de coller alcalde unha colchoneta e meterse aí tamén a competir. Bueno, xa estamos rematando, simplemente preguntarche un pouquiño cales son para ti ou cal é a principal razón para aqueles que aínda non saben onde escoller o seu lugar para pasar as vacacións, cal é para ti o principal motivo para vir a Sanxenxo? Pois que aquí compaginamos moi ben o que é diversión co descanso e, polo tanto, aquí tes paisaje, gastronomía, unhas praias maravillosas, unha atención nos hoteles e nos restaurantes que é único, unhas sendas de turismo rural, que se pode ir a ver as sendas que temos azules, que non as hai en outros lugares. Este é un lugar único, é un lugar con a xente moi amable e, polo tanto, o que é máis importante o que estou dicindo é que a persoa que ven aquí repite. Non conozco ninguna persoa que viñera unha sola vez a Sanxenxo. Bueno, pois xa ven vostedes, hai razóns máis que dabondo para achegarse, aunque sexa 2 ou 3 días, pasar aquí unha boa fin de semana, unha semana completa se vostedes queren ao Concello de Sanxenxo. Nos agora facemos un pequeno alto no camiño, marchamos á publicidade, estamos de volta agora mesmiño, quédanos alcalde o ritual do verán, xa sabes cal é, no? Coller a nosa copa de Martín Kodax e brindar polo verán en Sanxenxo. Moi ben. Graciñas. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax e Concello de Sanxenxo. Pois aquí continuamos no Verán dende o Concello de Sanxenxo. Abrimos agora a nosa axenda para amosarlles algunhas das principais propostas de lecer para os vindeiros días. Comezamos na Illa de Arousa. Quero che que ben che quero, pero non de corazón. Por ali vai andar Sheila Patricia co seu novo espectáculo Camiño Branco, un proxecto inspirado nos versos de Rosalía que se mesturan co espírito do Camiño de Santiago. Sheila Patricia estáse facendo un importante oco na escena musical do noso país coa súa potente voz e esa fusión de ritmos tradicionais coa música máis actual. Ademais, seguro que se lembran, tivémola en varias ocasións por aquí polo set musical do Verán. A cita na Illa de Arousa o martes 19 de xullo a iso das 12:30 do mediodía.
E marchamos ata o Concello de Muros na procura da 18ª edición do Castelo Rock. O festival regresa neste 2022 mantendo a súa esencia, ser un espazo de confluencia de todas as vertentes do rock and roll, veña de onde vella e cante na lingua que cante. Este ano no cartel, máis dunha dúcia de artistas confirmados, entre eles El Drogas, Afonic, Hamlet, Lendacaris Muertos, C Orquestra Fantasma e estes que están a ver en pantalla, Monolius Dop. O Castelo Rock inclúe tamén actividades na rúa e moitas outras propostas. Vaise celebrar os días 22 e 23 deste mes. Verán e fai un frío que congela a candela, dame candela, apreta forte os labios que eu apreto forte as pernas, candela, dame candela. Pero non todo é música na axenda do Verán Verán. Marchamos ata a cidade de Pontevedra, onde está a piques de comezar unha nova edición da Feira de Artesanía Chalana. E que Pontevedra enchese de multitude de propostas nestes meses de verán, entre elas esta feira chalana que, como a todos os anos, estará instalada no Paseo de Odriozola. Por ali poderemos atopar de todo un pouco nos 14 stands que van participar, todo, por suposto, elaborado de xeito artesanal e con todo o mimo do mundo. Por exemplo, xoguetes, instrumentos musicais, xoias e produtos naturais e saudables. A feira vai abrir as súas portas este vindeiro 20 de xullo ata o 7 de agosto. E outra das grandes citas que volveu e ademais pola Porta Grande é a Festa dos Callos de Meis. Vaya ambiente que se viviu nesa localidade. Ademais, houbo de todo, houbo actuacións musicais, actividades para todas as idades e, por suposto, callos. E vaya se houbo callos, repartíronse máis de 5.000 racións. Nos, como sempre, estivemos dando unha volta pola Festa dos Callos de Meis. É unha reportaxe dos nosos compañeiros Matilde Vázquez e David Costas. Que tal, Dani? Pois aquí estamos no corazón da comarca do Salnés, en Meis, na 30ª edición da Festa dos Callos, unha festa xa prácticamente internacional. Estivemos esta mañá tamén na ruta BTT, onde acudiron os máis deportistas da zona. E agora aquí nos atopamos na degustación, así que acompañádenos nesta aventura. Para mí, mi locura, tú eres para mí, todo lo que yo soñé. A tope hoxe nos Callos de Meis. Os Callos de Meis somos señores. Maravilloso, maravilloso. Bueno, a primeira vez que vindes? La primera porque yo soy asturiana. Y es la primera vez que estoy aquí. E que fai unha asturiana aquí en Meis? Contanos. Pues disfrutar de la festa. Que é a primeira vez que vides entonces? Sí, la primera. E a Galicia tamén? No, a Galicia ya había estado. Ahora vivo aquí. E que tal está sendo a experiencia cos callos e co viño, polo que vexo? Pues mira, es maravilloso, porque el calor, el vino y los callos es una mezcla explosiva, así que perfecto. E de aquí a pegarlle uns bailoteos aí cacharán? Hombre, por supuesto. Contanos, como está indo a festa? Bueno, pues está indo ben. Había certo temor porque despois de 2 anos de parón era como que nos notábamos desentrenados, pero nada, tuvimos moitísima xente que colaborou como sempre de voluntariado e bueno, xa vedes, ás 12 da mañán pues, xa se están servindo racións con total normalidade. Cantas racións se espera que vayan a servir así en total? Pois son as mesmas racións que o último ano antes da pandemia, son sobre 5.000. Sobre 5.000 racións. A cociñeira é a mesma de toda a vida, non? A que leva aquí 30 anos. Sí, é a mesma cociñeira e xa digo, este ano decidimos facer a mesma cantidade que o último ano. Xuventude tamén está en Meis, polo que vexo. Home, non, hai que estar en todos lados, a festa hai que disfrutar. Que tal están os callos? Conta. Están bons. A verdade que están bons. Levamos aquí vindo moitos anos xa e sempre están no punto. Vos de onde vin? Do Grove. E que tal, co calor entran igual de ben? Os callos entran ben sempre, da igual que veña calor que non. Un tinto xa se arregla. Como está indo a festa hoxe? Está indo perfecto. Está, a verdade que un clima hoxe
fai moito calor, pero bueno, aquí a sombriña está a xente comendo os callos, disfrutando, e nós facendo que disfruten máis, se cabe. Cando van a comer os callos os da charanga? Pois, cando acabemos o chollo, que primeiro é o chollo, e despois disfrutar dos callos. Pero bueno, eu penso que ir un par de oriñas falaremos e comeremos os callos. Pois nada, aquí continuamos no Verán Verán, gozando por suposto das Rías Baixas e tamén dos seus viños. Xa saben que aquí no programa pois temos un que nos gusta especialmente, lóxicamente falolles de Martín Codas. Pero que nesta cooperativa, ademais de viño, que teñen moito e moi rico, teñen moitas propostas para gozar destes meses de verán. Imos coñecer algunhas delas da man dun dos seus representantes, dun dos seus membros, de Jorge Pallarés. Que tal? Moi boas. Boas tardes. Benvido, ademais por primeira vez ao Verán Verán. É un placer recibirte aquí no Concello de Sanxenxo. O placer é meu. Xa dicíamos que este é o verán dos regresos e tamén da volta á normalidade e tamén nas propostas culturais e de lecer e no turísticas que organizades, non, na cooperativa en Martín Codas, non? E tamén volvendo a esa normalidade, non? Así é, creo que xa era hora, todos desexábamos ter unha volta á normalidade, recuperar tempo despois de esos anos tan difíciles para todos. Creo que este vai ser un verán de recuperar o tempo perdido cos nosos, recuperar tempo cos amigos, recuperar tempo coa familia. Lóxicamente, Martín Codas encántanos voltar á normalidade do noso programa de eventos e no turismo e que sexa un lugar de encontro para eses momentos a recuperar. Bueno, un deses programas que o ano pasado, por razóns evidentes, non puido celebrarse os xoves de Codas, que este ano volven, e ademais volven por todo alto. Como se presenta este programa? Pois, primeiro agardábamos con moita expectación de ver como o público reaccionaba na volta dos xoves, e unha vez máis sorprendeunos coa súa resposta, xa que vendéramos todas as entradas en apenas un día. Agora con moita ilusión, o próximo xoves é a primeira edición desta volta á normalidade, desta volta dos xoves, na súa novena edición, e o que temos é moita ilusión de corresponder e ter, como sempre, unha experiencia máxica dentro da nosa adega e que a xente saia tan contenta como sempre. Bueno, experiencias máxicas, pero tamén experiencias únicas, porque claro, veñen varios artistas, vos xuntades a varios artistas que sobre o escenario de Martín Codas fan concertos únicos, non? Porque algúns nin se coñecen e xuntan, non, os seus talentos, os seus xeitos de entender a música nuns concertos que, dende logo, son únicos e casi irrepetibles, non? É que un pouco os xoves de Codas é un pouco a guinda do noso pastel, é un pouco onde xuntanse todos os elementos que fan que a cooperativa Martín Codas este onde está. Desde sempre a nosa aposta pola cultura, desde sempre a nosa aposta pola música, como non podía ser de outra maneira. Neste caso é un concepto de fusión, donde ademais mezclamos un entorno maravilloso que é a terraza, non? A terraza de Martín Codas, que como ti dis xa é mítica, e que non só é un mirador a Ría da Arousa, sino que ademais é un mirador a toda unha denominación de orixe do mundo do viño, como é as Rías Baixas. Ali temos a influencia do Atlántico, aí temos o emparrado, o das viñas, aí temos o minifundio, todo ben representado. E iso é o que dá carácter aos nosos viños. E ademais deso, o que temos é a fusión coa cultura musical, e o que facemos cos artistas é provocar ainda máis un momento máis de fusión, xa que temos artistas que son amigos ou apenas coñécese de unos días, pero que representan escenarios, mundos distintos. Xeralmente un artista galego que convida a un artista de fora, e sobre todo o momento máxico que producese ali é porque van ver un concerto que non é igual que calquera concerto da xira de calquera dos dos artistas, senón que é un concerto que surxe, que é espontáneo, que é momento de amizade entre os artistas, e iso reflexase no que ali vivimos. Momento de amizade entre os artistas, pero tamén co público, porque é unha posta en escena tamén moi próxima, na que tamén a xente que asiste como público é como un contacto máis estreito, non? Cos artistas, un xeito diferente, non, de entender a música. Precisamente o que queremos é facer que esa maxia se produza de unha forma máis cercana, que sexa un momento máis, non diría único, pero sí especial. Iso que a capacidade para 400 personas, ademais non podemos ter máis elementos para xerar esa fusión,
é a atlanticidade, é a cercanía dos músicos, é un repertorio distinto, diferente, e todo eso mezclado co noso viño, é unha posta de sol que soe coincidir ca segunda mitade do concerto que fai que todo sexa especial. Dende ali arriba, non vendo esa posta de sol sobre o baldo. É fantástico, é un momento máxico, que é o que pretendemos facer desde a adega, é dicir, é achegar o viño ao consumidor, achegar o viño a eses momentos que, cando termine o verán, faga un pouco memoria e lembranza dos momentos que viviu en este ano tan especial, haxa un oco para Martín Codas e o que ali pasou. Bueno, Uxía Senlle, Xavier Díaz, Eladio Santos e Las Antonias son algúns dos grandes artistas que van pasar por Martín Codas e eles foron precisamente os encargados de presentar este programa de concertos. Sí, foron eles tamén os encargados de explicarnos todos os detalles de como se presentan estes xoves de Codas. Ímolo ver na seguinte reportaxe. Eu son un tipo un pouco preguiceiro para saírme da miña folla de ruta, porque teño, bueno, digamos que traballo con unha crew, con un grupo bastante numeroso, e sempre me provoca unha certa vertixe saírme digamos que do meu carreiro, e en este caso creo que este concerto me permite, me obliga de alguna maneira a cambiar o paso, a sair da miña zona de confort e entrar en contacto desta volta con unha rapaza galega que se chama Antía Muiño. Casi estou máis contento polo convite das bodegas para bueno, dar a coñecer unha caste nova, unha nova vide, un novo viño, nova sangue, unha muller que creo que vai dar moito que falar no futuro, como digo. Durme, meu neno, durme. Para min é especial esta edición, non só porque saímos de momentos moi complicados pola pandemia, senón porque o proxecto que veño a presentar este ano naceu aquí, naceu nestes xoves de Codax, este proxecto con Javier Ruibal, e iso quere dicir que toda a experiencia que se vive non somente aquí, senón con anterioridade no Pazo, ten algún sentido, non? E logo, pois permanece no tempo. E ademais, queremos sumar un convidado especial, que nesta ocasión é Pedro Guerra, un dos cantautores máis importantes, en fin, non só da Península Ibérica, sino tamén de Latinoamérica. Bueno, un home ben coñecido e bo amigo que se quere sumar a esta celebración. Huele a leña la ciudad, si suena una sirena, vas detrás. Xa teño algunha experiencia aquí que foi maravillosa, sobre todo polo entorno. Esta vez é especial porque estamos coas Antonias, que ademais temos unha cousa en común, que temos cero prejuicios, somos sobre todo amantes das cancións bonitas, galegas, de España, de Latinoamérica, de Portugal. E creo que, bueno, non quero desvelar nada porque aínda ten que haber uns ensaios que son parte tamén do encanto de todo isto, non? En que estaremos aí, surdirán cousas e esperemos que xurda máis, estou seguro de que sí. Si aquí nunca nieva, aquí solo llueve y bajo la lluvia. Estamos entusiasmadas, con ganas, somos as novatas, pero para nós, eso te digo, actuación do Bram vai a ser no Martín Codas. Sí. O sea, sabemos que é o noso festival deste ano, sí. El futuro está aquí.
Bueno, dende logo, Jorge, non o podían explicar mellor, queda dende logo feito ese convite tamén para gozar, non? Deses xoves de Codax, dende logo souberon o vender moi ben porque a proposta dende logo é moi apetecible. Algún deles estiveron nesa casa e saben que o que ali se vive é realmente fantástico e completamente diferente. Bueno, se che parece falamos tamén doutras propostas que tedes tamén en marcha na adega Martín Codas, propostas enoturísticas. Por unha banda temos as tardes do Atlántico. Se parece lembramos un poquinho en que consiste esta iniciativa? Pois a Tardes do Atlántico é de novo outra pata de apoio á cultura, neste caso a gastronómica, onde o que facemos é a fusión da gastronomía e do viño a través de 10 chefs que son galegos, que teñen unha proposta gastronómica nos seus restaurantes diferente, xa sexa porque sea nova, intrépida, gamberra, porque sexa étnica, porque sexa de cuidado renovado do produto ou porque sexa de kilómetro cero cerca da nosa adega. Todo eso o que facemos é na terraza tamén, lóxicamente para un grupo reducido de 25 personas. Eles cociñan in situ 3 preparacións especiais para ese momento que nos facemos maridar con 3 dos nosos viños. As nosas elaboracións singulares son protagonistas nesa maridaxe. Claro, porque o viño, lóxicamente, é o eixo condutor de todo este programa e hai un viño, non, para cada prato, por dicilo de algún xeito. É que un pouco o obxectivo é acercar as nosas elaboracións singulares, os nosos vinos de Lías, de Parcelas, de Terruño, de maduración tardía a amosar que poden maridar con propostas diferentes, que non só é o peixe e o marisco, que tamén, senón tamén con outras propostas gastronómicas que a xente, desa forma máis divertida e máis especial, poda comprobalo. E con que convidados imos contar o perfil, non, deses chefs que van participar na iniciativa? Son perfiles completamente diferentes. Comezamos o programa fai unha semana con Loxe Mareiro, onde tivemos a mesa de Comus, que é un concepto de mesa única restaurante en Vigo. O seguinte fin de semana, a seguinte martes, temos a Benedita Lisa de Santiago, e así imos repasando. Tamén teremos gastronomía étnica, comida mexicana, comida peruana, terminamos co restaurante Prazer da Coruña, que é unha cocina gamberra. Imos repasando un pouco, buscando eixos diferentes de gastronomía, de propostas. Claro, precisamente iache preguntar, porque temos gastronomía e moita gastronomía galega nesta proposta, pero tamén sabores de outros puntos do planeta, non? Sí, porque precisamente o que queremos é amosar que o importante é disfrutar dese trago de viño. Amosar que os vinos singulares son vinos especiais na súa elaboración, pero que tamén sirven para vivir momentos especiais e para que fagan a maridaxe con calquera das combinacións gastronómicas que podemos encima da mesa. Bueno, como ti ben dicías, arrancaron hai unhas semaniñas, hai cuestión de días, vanse prolongar ata comezos de setembro. Grupos moi reducidos, unha experiencia exclusiva, podemos dicir, deses grupos pequeniños que poden ter esa experiencia próxima co que se está a cociñar. Supoño que agardades completar, non, a capacidade en todas as citas que se van programar, non? Non só agardamos, sino que se antes te decía que os xoves de Codas, todas as entradas vendéronse en apenas un día, o cal encántanos porque, como sabedes, toda a recaudación que temos dos xoves están destinadas a fines sociais. Cada un dos concertos ten asignado un proxecto social no que colaboramos en primeira persoa. Baste decir que nestes 9 anos xa temos recaudados 150.000 euros que aportamos a proxectos sociais. Nas tardes do Atlántico o sold out a venda foise en apenas unha hora das 10 tardes. A xente estaba aí pendente, moi pendente, non? Porque realmente é unha forma especial e diferente de probar a combinación máxica entre o entorno, unha vez máis, con esa posta de sol, a proposta gastronómica diferente e variada, e ademais os nosos viños singulares. Falando de propostas enoturísticas, temos que falar desas enoviaxes. Cal é a carta de presentación desta iniciativa? A carta de presentación é o noso objetivo de achegar o mundo do viño o consumidor, non só falando dos nosos viños, non queremos ser os únicos protagonistas, nen ser un pouco protagonistas en exclusividade, sino tamén achegar o resto da cultura enolóxica que hai, non só no país, senón no mundo. A proposta é, como di o título do evento, Enoviaxes, tendo ese marco que temos de terraza, de mirador a ría e a Deo,
pois facer unha viaxe a probar outras experiencias, viños de outro mundo, coñecer as elaboracións singulares que se están facendo fora de Galicia e facer un percorrido sen sair da Ría de Arousa. Hoxe, por exemplo, teremos os viños da Alemanha, hemos recorrer tamén o Camiño de Santiago, a Denominación de Orixe de Xerez, son 8 propostas para percorrer, incluso viños do Novo Mundo, para percorrer diferentes proxectos e diferentes elaboracións singulares que tamén se producen. Claro, viños galegos, viños de denominacións de orixe de outras zonas de España e tamén, como ti ben dís, non? Tamén viños chegados de outros países, non? De outros países, hoxe a Alemanha, tamén temos viños de Sudamérica, exploraremos tamén a uva chardonnay, exploraremos tamén os viños de aquí, con as castes galegas e a denominación de orixe Monterrey, que xa temos feito. Logo faremos recorrido por vinos de España a través da denominación de orixe Xerez, Ribera del Duero, e tamén os diferentes viños que un poda atopar ao longo do percorrido do Camiño de Santiago. Al final o que buscamos é xerar ese trago disfrutón ao mesmo tempo que ampliamos o coñecemento do mundo do viño. Bueno, e ademais de catalo, que pode descubrir o usuario, o público, cando participa nas enoviaxes? Pois pode descubrir elaboracións singulares que se fan noutras partes do mundo, e pode descubrir esas curiosidades que ten esas denominacións de orixe ou esos países en canto a súa elaboración, os seus varietais, o seu terruño, os proxectos que son máis aceptados, a singularidade de algún deles, é un pouco abrir ese abanico ao consumidor en xeral. Non fai falla ter un perfil de gran enólogo, senón que simplemente o que fai falla é ter un perfil de ter ganas de disfrutar, e de, como decíamos ao principio, pois ter outro momento máxico dentro das adegas Martín Codas. Claro, non hai que ser un experto, non, na materia, basta con ter certo interese polo viño, non? Ter ganas tamén de aprender algo, de paso. Exacto, precisamente o noso equipo de enoturismo e o noso equipo de sumillería o que fai, apoiándose na persona que ven a explicar cada un dos proxectos enolóxicos que relatamos, é intentar acercar esa cata a un lenguaxe universal, fácil e que faga que todos disfrutemos dese trago de viño. Bueno, pois xa falaremos, Jorge, que se cadra igual algún día tamén me apunto a participar nalgúna desas enoviaxes, que ademais tampouco son un gran experto de viño. Teño Martín Codas, por suposto, como referencia, pero con ganas, por suposto, tamén de aprender. Ademais, claro, os convidados, os expertos que dan as explicacións que guían, non, esa cata son de primeiro nivel. Claro que sí, aí sí que temos sumilleres, expertos enólogos que son grandes coñecedores da zona ou do proxecto que van a presentar e que eles o que tentan é achegalo ao consumidor. Han traballado conxuntamente con o noso equipo de sumillería para que esa experiencia sexa máis agradable, máis, como decíamos, máxica posible, pero sempre intentando que sexa fácil para o consumidor normal de viños e non a ese perfil tan enólogo que poda parecer. Bueno, polo que nos estás contando, Jorge, dende logo o que está claro é que a xente ten moitas ganas, despois de 2 anos sen poder facer apenas nada, ten moitas ganas de vivir experiencias únicas, de vivir experiencias máxicas, e dende logo un claro exemplo son as propostas, non, que nos achegades dende Martín Codas. Pois sí, como te decíamos ao principio, é un verán de recuperar momentos, de recuperar tempo cos nosos amigos, cos nosos seres queridos, estamos moi ilusionados e moi contentos coa resposta que estamos tendo do público en xeral e con que, ademais deste programa de eventos, tamén a adega está chea cada día con visitas, con grupos que queren coñecer o proxecto de Martín Codas, que queren coñecer os nosos viños singulares, con o cual estamos moi contentos de que formemos parte deses momentos de lembranza ao final do verano. Bueno, pois nos, de contado, marchamos ata o noso set musical. Hoxe xa saben, están connosco Somoza Trío, pero Jorge, quédanos, xa sabes, unha parte fundamental do verán, que é brindar, evidentemente, con noso Martín Codas, ademais co viño que é a referencia, non? Que é o viño máis destacado dentro de todo a gama que ofrecedes, o máis clásico, non? O vino xoven é o máis clásico, é dende o cal se construímos o nome de Martín Codas e o conseguimos que cando se di Martín Codas a xente pense en Albariño, pense en Rías Baixas e pense na súa botella que é icónica
e que, bueno, pois ten a expresividade que todos vemos cando recoñecemos no restaurante. Oi, pero tamén moita xente pensa agora no tema dos escumosos, nesa outra botella, unha amarela, outra rosa, esa imaxe tamén está moi presente, non? Aí é precisamente o crecemento da bodega e a liña e as elaboracións singulares que falábamos, desde o escumoso, o viño sobre Elías, os viños de parcela con Martín Codas Arousa e Fincas Xieles, é un pouco dar esa versatilidade que ten a uva albariño e, sobre todo, o saber facer que ten o noso departamento de enoloxía e viticultura. Bueno, pois Jorge, moitísimas grazas por achegarte ao Verán Verán. Moitas gracias a vos. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Aquí continuamos no Verán Verán e imos agora coa principal novidade desta tempada de 2022, unha nova sección na que queremos que vostedes descubran algúns dos principais recursos patrimoniais que temos na nosa contorna. Esta sección bautizámola como Planeta Rías Baixas, porque dende logo temos un mundo de cousas que amosarlles por estas terras. A nosa primeira parada é o Concello de Valga, a Mina Mercedes e as antigas vagonetas de Novo e Sierra. O noso guía local é Santi Chenlo.
Benvidos ao Concello de Valga. Estamos hoxe aquí ao carón do río Ulla, un dos ríos históricamente máis importantes de Galicia, para enseñarvos como no noso concello hai enclaves que aínda quizáis poidades descubrir. Este é o antigo porto de Caneiras, o embarcadoiro de Caneiras, que se transformou e hoxe en día é o embarcadoiro de Santa Cristina de Campaña. Este embarcadoiro era o punto final dunha viaxe que comeza nunha fábrica, nunhas minas e que remata aquí porque o río Ulla era o punto comercial de intercambio de transporte comercial dos produtos elaborados nesa fábrica que veremos un pouco máis adiante. Este embarcadoiro é o punto final desa línea de transporte aéreo que se fixo a principios do século XX, concretamente en 1927. Era un transporte pioneiro para a época. De feito, é o único que se conserva en Galicia deste tipo. Isto fixo que fai nada, o 30 de xuño, se declarase pola Xunta de Galicia e pola Consellería de Patrimonio ben de interese cultural de Galicia. Este sistema de transporte aéreo mediante vagonetas pertencía á empresa Novo y Sierra. Tuvo a súa actividade en Valga dende principios do século XX ata principios do século XXI. Este sistema foi moi importante porque lle permitía un transporte rápido de material. O manufacturado, os ladrillos e as tellas, transportábanos a modo aéreo ata o río, embarcábano en barcos de pequeno calado, levábase cara a Vilagarcía e de aí distribuíase. Tamén quería enseñarvos este embarcadoiro de Santa Cristina, fíxose a obra este ano, sirveu para protexer parte dos restos que había do antigo embarcadoiro, que estaba moi erosionado, conserva a forma poligonal, pero o embarcadoiro, o pantalán, métese no río. Que nos vai permitir isto? Vai nos permitir facer, xunto con un proxecto que hai da creación dun teleférico, facer unha promoción turística. En paralelo cas antigas torretas que antes transportaban material, imos facer un teleférico e temos xa un embarcadoiro que nos vai permitir transportar persoas por esa línea e dar unha promoción turística ao noso concello. E agora estamos na mina Mercedes. Esta é a lagoa artificial máis grande da provincia de Pontevedra. Destas minas a ceo aberto extraía a arcilla que lle valía para a produción cerámica, que mesturaba coa que viña da zona do Salnés e o Rosal para conseguir un material de mellor calidade para a súa produción. E o que pasaba era que cando a mina se esgotaba quedou abandonada e pouco a pouco se foi recuperando, enchendo de auga e converténdose nunha lagoa. O Concello, na mina Mercedes, xa fai anos fixo un proxecto de recuperación. De feito, agora podedes ver que hai uns patos, xa hai unha colonia de patos permanente aquí durante todo o ano. Invitamos dende o Concello de Valga a todas as persoas a vir a coñecer o noso patrimonio industrial da cultura en Galicia, dos nosos espacios naturais en Valga, esta lagoa, o río Ulla e outros espacios naturais dos que contamos. Eu creo que vos ides a sorprender e aquí vos esperamos, cos brazos abertos. Bueno,
Pois nada, aquí continuamos no Verán Verán. Recibimos agora aquí no set do programa a unha muller que alá onde vai leva o seu optimismo e o seu borrollo. Fátima Mella, xornalista compañeira, que tal? Benvida. Que tal, amigo, compañeiro? Que alegría estar aquí, que ben se está e que placer estar aquí con vos. Que ben se está cando se está ben, por exemplo, aquí no Concello de Sanxenxo, aínda que, bueno, estamos pasando un verán de moita calor, iso sí, bueno, ¿no? Pero agradécese, non? Por lo menos para coller un poquinho de color, que eu sempre estou branquiña todo o ano, pois as que somos de Santiago agradecemos un poquinho de sol, eh? Claro, porque ti es de terras de interior, ali de Compostela, pero supoño que agora no Verán Verán, e canto hai unha ocasión, aproveitarás tamén, Compostela está moi ben, pero aproveitarás tamén para vir un poquinho gozar das nosas rías, non? Home, sí, Compostela está ben, pero no verán enchese de peregrinos, que tamén está moi ben, pero a xente de Santiago tendemos a ir un poquinho cara ao mar, é certo. Non son máis cerca de Noia, non? A ría de Noia, de Muros, pero bueno, me encántame, por suposto, a zona das Rías Baixas, oxalá, que nos queda un poquinho máis longe, pero cando hai máis tempo, vimos para aquí ou cara abaixo tamén, bueno. Sí que é certo, non? Esas praias de Noia, esas praias de Porto do Son, sí. Toda esa zona onde tamén nos seguen a través de Canal Rías Baixas, pero tamén, cando hai aí unha ocasión, vir a ría de Arousa ou a ría de Pontevedra, tamén unha maravilla, non? É que non sabería escoller, incluso na mariña que teño ali a miña irmán, tamén, agora que presta, porque ali hai menos grados, e un día como hoxe así de calor... Teñen moita sorte agora mesmo lá arriba. Agora mesmo están ali agradecidos, así que, bueno, sempre aquí te para todos lados de Galicia, E por suposto tamén para a ría de Ares e Betanzos, que como sempre, que eu son de alá, sempre, bueno, todas as tempadas do Verán Verán teñen que ter algún tipo de referencia á comarca de Ferrol. Pero bueno, temos ganas de praia, temos ganas de descansar un pouco, pero de momento sigues aí a tope de traballo porque continúas aí cos espectadores dos compañeiros da TVG todos os sábados pola tarde aí a tope de traballo, non? A tope, a verdad, a tope, e contentísima, porque, bueno, é un placer estar sempre en directo pola tarde, xa levo uns anos acostumada a estar os sábados pola tarde, e, bueno, xa estou como afeita, non? Aquí os sábados teño xa aí o meu espazo, e bueno, en directo que é unha maravilla, a verdade que estou, e de festa en festa, bueno, nunca mellor dito, de festa en festa, nos imos de festa en festa tamén como cada Rías Baixas, que tamén estive eu de festa en festa aquí. Xa falaremos tamén do festa en festa, pero sigo de festa en festa, nunca saio desa rutina, e bueno, a verdade moi ben, moi agradecida, volveron as festas e volveu todo, entón, bueno, agora é moitísimo máis fácil claro, que agora en non pandemia. É como antes, non? Que hai que buscar temas, hai que buscar puntos de directo, buscalos debaixo das pedras, non? Cara, eu estive en pandemia e aí sí que é certo que custaba sacar temas porque, bueno, o tema era monotema, pero era difícil saírse de aí e sobre todo buscar xente coa que falar, que facer directos en xente, a verdade é que custou moito. E despois, bueno, os temas tamén seguían sendo moi vinculados á pandemia, pero bueno, agora xa se agradece un pouquiño volver sair outra vez á rúa, xa hai xente nas rúas, xa desde hai un ano así, pero agora a volta ás festas deste verán é increíble, a xente vive cunha forza, cunha intensidade, e sair á rúa e vivir esa volta á normalidade, imos chamarlle así, fantástico. A xente está como moi entregada nas festas, nos directos, con nós está super entregada. Pois iso é unha maravilla, porque ti ben o sabes que a veces intentar pillar a xente pola rúa non é o traballo máis dado do mundo, que a xente pense que sí, non é tan fácil. Bueno, mira, eu, Dani, non sei se che pasa a ti, pero eu xa vou vendo a cara que traen. Sí, señora, xa dice, este sí, este non. E hai un truquiño sempre que eu digo, atentos na casa, utilicen este truco por se non atentos que vos pode tocar, se non queren falar coa televisión, utilicen este truco que cando ven a tele miren para outro lado, e entón xa se sabe que esa persoa non quere falar con nós. Cando quere falar, normalmente está en actitude máis receptiva, incluso nos mira, ai, que están facendo, que están grabando? E entón digo, bueno, esta muller, este home, este rapaz, que seguro que quere falar con nós. Sí, señor, os que xa van mirando para outro lado, xa é como conmigo non fales. E bueno, xa non intentamos, non? Bueno, a veces que non todo o mundo ten que estar no día non receptivo para falar. Eu sería das primeiras que se me vesti, Dani. Eu tamén. Creo que ata te teño visto na túa etapa cando traballabas na xa desaparecida televisión de Santiago, que facías tamén enquisas de rúa, e eu teño escapado algunha que outra vez. Non o sabía. Ai. Así que bueno, todos temos un pasado. Agora se te atopa non te me escapas, Mira, ti nos directos xa estamos contando, non? Estás aí encantada, aparte enredas e desenredas o que non está escrito, e ademais facendo pasar a xente un rato super divertido, os que están aí na rúa na festa, pero tamén os que están na casa, non? Que dicíamos ao principio, transmitíndolle, non? Ese borrollo, non? Bueno, eles van pasar ben a min, o primeiro xa é que eu atopo con xente maravillosa, a verdade que estou super agradecida a xente que fala con nós, a xente das casas, a todo o mundo, porque son eles os que fan a televisión, entón eu estou super agradecida de toda esta xente que nos recibe cada sábado, bueno, e pola semana tamén gravamos reportaxes,
sempre cunha sonrisa, cun ánimo de festa, de pasalo ben. Entón, o primeiro son eles os que me fan pasar por rato a min. E logo, bueno, a min pois gústame moito eso, de ser espontáneo, que me vaya saindo no momento e o que me vayan dando eles e bueno, que cada sábado descubro xente maravillosa e sempre me vou para casa cunha anécdota. Ai, hoxe atopei unha muller, outro sábado, non? Ai, atopei un matrimonio que empezaron aí a falar un co outro, despois que ti non faz todo na casa, que fago eu, ai, no, que eu tamén, ai, que te quero moito, e eu que te levas, e ao final digo, isto é maravilloso. Coñecer a xente cada sábado distinta, elevarte a súa experiencia é maravilloso. Xa me toquei ves? Dicíanme ali en maquillaxe, non te movas moito. Sí, que temos que sair. Dicían, non te movas moito, e digo, imposible. Mira, agora que decías xente maravillosa tamén, compañeiros maravillosos, ademais moitos dos teus compañeiros pasaron tamén por aquí polo verán, por exemplo, aquí, sí señor, Lucía Rodríguez, Tania Beiras, tamén que foi compañeira aquí de Canal Rías Baixas, Fátima Pego tamén estivo por aquí hai xa 2 anos, e bueno, ao final, o que falamos sempre, non? Ao final estes equipos de traballo que se crean, nos que se xera non esa boa sintonía, ese bo ambiente que se acaban convertindo máis ou menos nunha pequena familia, non? É a familia dos sábados, eso está claro que sí, e agradecese, e bueno, é importante tamén que haxa bo rollo, porque, bueno, sempre aprendes teus compañeiros, eu sempre estou mirando que fan para aprender deles, porque sempre se aprende do compañeiro do que tes ao lado, e, bueno, agradecese moito cando traballas con Lucía Rodríguez, con Adrián Díaz, bueno, coas miñas compañeiras, agora estou con Olaya tamén, con Olaya Rivas, e son xente que sempre está dando, e entón, bueno, claro, eu estou agradecidísima. Lucía é un placer, e Adrián, porque sempre te axudan. Cando tes algún problema, cando algo che pasa nos directos, que, bueno, como elas contaron aquí, non? Sempre pasa algo nos directos, non está todo atado, ti non sabes. Sí, aparte nos contaba Lucía a tempada pasada que precisamente o vosso programa é un pouco a veces de improvisar e de cambiar de repente todo, non? Sí, contaba, a ver, de improvisar. Sí, porque xogamos moito co que está pasando nese momento e hai veces que non pasa. Non pasa, ou moitas veces, bueno, tes que entrar, e eu, vale, pero ainda non chegou o mellor entrevistado, ou agora mesmo que hai, eu que sei, hai unha carreira de sacos, imagínate, pois ainda non chegaron os da carreira, entón con que vou entrar? Pois, bueno, entras co que haxa... Co que atopas por ali, non? Sí, entón, bueno, é certo que os compañeiros sempre che botan unha man e claro, cando te levas ben con eles e son xente da que sempre estás aprendendo, porque é que Fátima, Tania, Olaya agora, son xente de 10, e entón é increíble, cando aprendes de grandes, pois sempre vas mellorando, non? Bueno, vais alá de toda esta faceta televisiva túa, estiven, claro, preparando entrevista, botándolle un ollo ao teu currículo. Moi ben. E claro, vin que tes un amplio historial tamén en cine, como actriz. Xa está Dani exagerando, bueno, aí está, aparte pode consultar a xente na casa. E tamén no teatro, non? Fixeches tamén de todo un pouquiño na túa trayectoria profesional, non sei, dentro de todo isto, con que quedarías, non? Esa pregunta tan típica, non? Sí, pero tan complicada de responder. A pregunta é fácil, a resposta é cousa túa. Bueno, non, a pregunta está tamén ben enfocada. Hombre, a mí gustame moito o teatro. Eu estudei interpretación, despois de estudiar xornalismo en Santiago, fui a Madrid, e eu facendo teatro, a verdade é que é unha sensación única. É dicir, a mí gustame facer directos na tele, gustame gravar reportaxes, pero o teatro dache algo que non che dá, aparte de ter un público en directo. Claro, esa resposta que está ali, non? Que está ali. Que a veces incluso se pode asustar, non? Que está ali o calor do público, non? Sí, que pode ser para dache ou aplausos ou non. Eu facía na escola na que estudei, en Madrid, tiñamos unha obra aos fins de semana que era que se a xente non lle gustaba, bueno, o que pasa que depois facía xa por defecto, botaban os tomates. Que era como se facía antes, chamábase a catarsis do tomatazo. E antes facías así, cando ibas ao teatro, se non che gustaba, botabanche tomates. En plan a tomatina, non? Sí, bueno, máis ou menos. E entón aquí xa era un pouquiño como por defecto, non? Que a xente levaba tomates. Parte do ritual, non? Sí, xa era un pouco, a xente xa iba por botarche tomates. E entón, bueno, pois, eso tamén che axuda, non? A meterte no rollo de que hai alguén mirándote, que se está, pois, vendo, eles tamén participan da acción. Eu unha vez rompín unha perna porque foi un tomate. Escapando dele ou que? No, é que resbalei, entón digo, este non estaba previsto, rompí unha perna. No, sí, espero que non estivese previsto. No, pero bueno, son
gajes do oficio no que se di, o show continuou porque eu de verdade estaba coa rodilla hinchada e eu seguía ata o final. Nese momento esquecíme de que teña... Ser profesional, non? Sí, sí, bueno, nese momento era estudante, pero agradecidísima. Entón o teatro dache algo que, eso, un pouco o estar nese momento, o estar presente nese momento, o estar co público, claro, que o teatro é maravilloso. Bueno, xa avanzabas antes, non, ese paso, esa experiencia que te veches precisamente aquí, nesta casa, en Canal Rías Baixas, xa fai un tempiño, pero bueno, como recordas aqueles tempos aquí na tele das Rías Baixas? Pois mira, eu de moita risa, de pasalo moi ben, a verdade é que sí, e sempre, cando tes así un poquinho máis de... Claro, aquí como que notaba un poquinho máis de liberdade, que eso tamén, o mellor nos, na televisión de Galicia, bueno, marcanche un pouquiño máis o que tes que facer, bueno, tamén hai liberdade, non? Pero en Canal Rías Baixas ou cando estiven en Santiago Televisión tamén hai un poquinho máis de creatividade. Imos a ver que hai e en función diso facemos, non? Sí, Un poquinho cando, por exemplo, cando ibas ás festas, que vamos en guión, non? Cando se fai precisamente, non? O de festa en festa, vamos sen guión e a ver que hai, que nos conta a xente, non? Que che dá a xente. Eso era o que notabas, non? E entón aí está a túa creatividade tamén, ou a túa percepción, estar atento, pendente do que está pasando, receptivo, e era maravilloso, claro, eu aí era libre, as festas disfrutas moito, e ademais con xente aquí da zona, que a xente desta zona sempre digo, fala moi ben, porque son xente que... Hai que dicir que sí. Hai que dicir que sí, a xente de por aquí, das Rías Baixas, está descontentos, co sol e co todo, eu recoñezo, os de Santiago a veces estamos un pouco máis murchos, pero non sempre, pero tamén somos moi graciosos. Eu vi moitos anos tamén en Compostela e hai de todo como en todos lados. Non, e fala moi ben a xente de Santiago, é verdade, é verdade. Pero bueno, aquí é verdade que me paixei moi ben. Foi, pois, é unha aprendizaxe continua tamén, entón, bueno, agradecida do meu paso por aquí, nunca se sabe, o mellor volvo. Quen sabe, igual o ano que ven, tempada 2023 do verán, Fátima Mella, que senta aquí, eu que sento aí. Non, eu dicía de ir de festa en festa. Nunca se sabe. Non era pa quitarse. Bueno, home, tamén me gustaría entrevistarte, Pues mira. Ai, me encantaría. O ano que ven, facemos entrevista inversa ou algo así. Pensamos aí, damos unha volta aí a ese proxecto. Mira, unha cousa que fago moi habitualmente, precisamente no verán, é, aparte de entrar a consultar o currículo, é entrar nas redes sociais, porque agora é unha fonte inesgotable de información, non? E dentro desa rede, dos teus perfis, non? De Instagram en concreto, encontrei esa colección que tes de vídeos, non? De vídeos nos que ti falas e opinas, das o teu punto de vista de pelis, de series, de obras de teatro, etc. Butaca Mellada, chamase, non? Contanos un pouquiño como naceu todo iso e de que vai esa sección que creaches. Que sorprendente, pensei que non ibas por aí, pero gustoume. Pois mira, foi un pouco pola miña parella, porque me insistía moito, a min gustame moito, somos os dous moi cinéfilos, moitísimo, bueno, e teatreiros tamén, pero bueno, e entón, el insistíame, como a mí me gusta moito escribir e me gusta moito ver cine, ver teatro, pois dicíame, pero comparte o que opinas, comparte o que opinas, que é moi perigoso, verdade? A veces dar a opinión, non? Dar a opinión real, porque, bueno, podes dar unha opinión positiva e eu... A opinión de quedar ben. Claro, a opinión de quedar ben, incluso podes destacar só, podes facer eso, pero eu, en verdade, quería facelo para min, non era tanto para facelo para... Bueno, para a xente tamén, para compartilo, pero non era porque ninguén me pediu facer eso, entón tiña outra vez a liberdade de facer o que eu quería. E aí me lancei a opinar, só opinei de cousas que me gustaron, así que, e partindo da base que tamén dixen as cousas que non me gustaban e as cousas que me gustaban de cada filme ou de cada obra de teatro, eu vi moito teatro e todo en Galicia, eso si, todo era galego. E bueno, a xente, algunhas dos protagonistas das películas e tal que me contestaban, estaban agradecidos, entón, bueno, tamén agradecida porque tampouco era para nada, pero bueno, sobre todo o interese era que a xente coñecese, se non lle sonaba a película ou a obra de teatro, que a coñecese e que a fose ver. Solo para iso, para potenciar un poquinho o teatro cine galego, que xa se potencia de por sí solo, xa se... pero bueno, sempre necesita, non? Que dicimos sempre, temos unha gran potencia audiovisual, tamén no mundo do teatro, pero sempre necesita, non? Ir aí a apoialo, non fai falta tamén apoiar as producións feitas aquí na terra, non? Que son moi boas, e o teatro, mira que a xente o mellor está máis reticente, que o mellor non sabe... Pois tamén é unha experiencia única, así que, bueno, eu fixen un pouco para min, para compartir un pouco, pero sobre todo para que a xente saiba que en Galicia facemos cousas, bueno, fan eles, non? Os actores que están aí, as actrices, fan cousas de nivel,
así que eu quedei impresionada, Non o seguín facendo porque eso xa ten que ser moito tempo e agora últimamente tiña máis traballo, pero Bueno, seguro que retomas en calquera momento. Oxalá, porque era divertidísimo. Seguro que sí. Mira, tamén nas túas redes sociais moitas fotos de viaxes, que si París, que si Varsovia, non me negarás que non che encanta viaxar. Bueno, Dani, e non viches o problema que tiven ca India? Algo vin tamén, tiveches aí un pequeno minidrama, non? Ou non tan mini, non? Bueno, quedou en mini porque quedou aí, pero encántame viaxar, encántame a miña parella tamén, así que estamos os dous que cando encontramos un oquiño... Alá que vades. Alá que vamos. Somos moito de buscar aventuras. Gustanos moito Europa, el coñece moito Europa, entón, bueno, para non repetir, intentamos non buscar sitios diferentes, pero queríamos ir a India. Entón, que pasou? O minidrama da India foi que que me río, pero nese momento foi horrible. No, nese momento subiches un vídeo súper indignada, hai que dicilo. Mira que eu son, como dicías ti na presentación, non optimista e tal, pero esa semana estaba súper pesimista. Resulta que hai que pedir un visado, non, para viaxar ao estranxeiro, e eu no visado puxen, inxenua de min, que son xornalista. Bueno, inxenua, sabes? Bueno, son xornalista, era verdade. Claro, sí. O que pasa é que non podes poñelo, bueno, non podes, a ver, hai que poñelo. O que pasa é que é outro tipo de visado que necesitas. E eu estaba toda convencida de que o visado tardaba 4 días, pedino como unha semana antes, e o outro visado que tiña que pedir como xornalista, pois tardaba como un mes, entón xa non me daba tempo. E eu chamando a todos lados, pero claro, eu digo, se viaxo como... Eu son xornalista, claro, pero non podo viaxar como turista. Claro, a tua profesión, pero viaxabas como turista, claro. Pero bueno, iso que din, non, de que os xornalistas son algo perigosos, non, cando van por aí polo mundo, non? Pois eu non o sabía, eu pensaba que non, toda inxenua, pero xa vexo que xornalista non vou viaxar máis como xornalista. Home, a ver, é a verdade, o que pasa é que, bueno, haberá que mentir? Non sei, non, podo poñer que traballo de outra cousa, de entrevistada do verán. Por exemplo, e aí seguro que che din mente para aquí que non hai problema ningún. Mira, veches tamén por aí polo mundo adiante, pero tamén non hai moito viñeches nunha pequena escapada a Ribadumia, porque foches ni máis nin menos que a pregoeira dunha das grandes festas que hai en Ribadumia, da festa do tinto do Salnés. Que tal foi esa experiencia de ser pregoeira? Eu quedei sorprendidísima, Dani. Eu estaba que non cabía en min, porque nunca fora pregoeira de ninguna festa, así que presentei pregóns, agora vou presentar a semana que ven en Santiago tamén o pregón outra vez, que sempre o presento cada ano, pero claro, ser pregoeira xa é outra cousa. E cando me chamaron de Ribadumia, eu encantada, dixen, pero seguro que a mí a quen queredes chamar, non é a Pepo Suovos que me vai presentar. non, tal. E eu, vamos, agradecidísima, foi unha experiencia maravillosa. Eu pensei que non tiña vinculación co viño, pero a min gustame moito o viño, e ademais meu pai fai barrantes, así que eu estaba na miña salsa. No teu caldo. Estaba no meu caldo, no meu viño. Meu pai fai barrantes, denominación de orixe daqui, sí. É da Ulla, pero é a subzona da Ulla que pertence aquí a Rías Baixas, non? Non son tampouco moi experta, pero sí. Entón, eu ali me fun cas miñas 49 razóns, non, para presumir de festa. Sí, señor, porque era a 49ª edición, que ano que ven celebran aí a 50 anos de vida, e este ano 49 edición, 49 razóns que tilles contaches ali para vivir, non, o tinto por todo alto. Que responsabilidade. Ademais, estaba a miña nai e aproveitei nunha das razóns para cantar con ela, que ainda mo recorda hoxe. Que vergonza cantar. Pero canta ben, ela ten boa voz, así que foi unha experiencia para min. Creo que me pasei tan ben ou máis que a xente que estaba ali, así que genial. Bueno, pois imos ir despedindo, agora seguimos co... Que pasa? Temo moi rápido na tele, que che vou contar. Agora seguimos co viño. Despedido aos espectadores que nos están a ver dende a casa. Semana que ven aquí estaremos de volta. Agora, antes de marchar, a derradeira actuación de Somoza Trío, que teremos no noso set musical. Fátima, un auténtico placer que viñeses ata Sanxenxo, ata o verán, pasar connosco estes minutiños de tele. Así que, se che parece, rematamos brindando, bebendo con Rías Baixas, con Martín Kodax. Veña. Moitísimas grazas por vir. Que vaya todo ben. No quiero que me des tu amor, ni una seria relación. No quiero robarte el corazón. Yo no quiero que llores por mí cuando no esté junto a ti. Y ahora préstame atención. Tan solo quiero tu calor.
noche nunca acabará. No tengas miedo a despertar. No me busques en el viejo bar, ni me sigas al andar. Mis huellas el viento las borró. Tan solo quiero tu calor. Cuando brille el sol te recordaré si no estás aquí. Cuando brille el sol, olvídate de mí. Cuando brille el sol te recordaré si no estás aquí. Cuando brille el sol, olvídate de mí. Yo no quiero que me des tu amor, ni una seria relación. No quiero robarte el corazón. Yo no quiero que llores por mí cuando no esté junto a ti. Y ahora préstame atención. Tan solo quiero tu calor. Cuando brille el sol te recordaré si no estás aquí. Cuando brille el sol, olvídate de mí. Cuando brille el sol te recordaré si no estás aquí. Cuando brille el sol, olvídate de mí. Recordaré si no estás aquí. Cuando brilla el sol, olvídate de mí. Cuando brilla el sol te recordaré si no estás aquí. Cuando brilla el sol, olvídate de mí. Cuando brilla el sol te recordaré si no estás aquí. Cuando brilla el sol, olvídate de mí. Cuando brille el sol te recordaré si no estás aquí. Cuando brille el sol, olvídate de mí. Cuando brille el sol te recordaré si no estás aquí. Cuando brille el sol, olvídate de mí. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo.